Moi ben, bons días a casi boas tardes, non? A todos e a todas. Nada, pois vimos de ter a primeira reunión oficial coa directiva do Real Club Deportivo. Bueno, moi ben, estemos falando así dos diversos temas, unha conversa bastante xeral, non? Das cuestións que temos un pouco a medias, que son moitas evidentemente, e, bueno, poñerlle de manifesto ao presidente do Real Club Deportivo e a toda a xunta directiva, pois a intención deste equipo municipal e de que o Concello da Coruña siga apoiando no posible e na medida das nosas posibilidades ao Real Club Deportivo, porque entendemos, non pode ser de outra maneira, que é un símbolo esencial da nosa cidade, unha das institucións máis importantes que temos, que leva o nome da Coruña por toda a xeografía do Estado e máis alá, e, por lo tanto, bueno, esa colaboración seguirá como está ahora, ou mellor incluso nos próximos anos. Bueno, pues no mesmo sentido que di o noso alcalde, penso que foi unha reunión moi cordial onde repasamos un pouco todos os temas da nosa relación, cousas actuais e cousas, incluso ideas para plantexar nos vindeiros anos. E, bueno, como decimos sempre, nós moi orgullosos da nosa galeguidade, de ser un icono da cidade, de tratar de axudar a cidade, a todos os sectores, na medida que o Deportivo poida aportar. Que ideas traía aí na carteira para expoñerlle ao alcalde? Bueno, nos, como acabo de dicir, fixemos un repaso un pouco do que temos en marcha, que son proxectos como pode ser o da reforma da cuberta, que xa está en marcha, pero, bueno, que ten todo o seu apoio, e penso que é algo importante, todo o que poden ser melloras no estadio, onde xa se están a facer melloras por conta do Deportivo e tamén do Concello, e, bueno, posiblemente no futuro se podan facer máis, porque, bueno, vivimos un tempo de dificultades presupuestarias, e, bueno, seguramente nos vindeiros anos se podan plantexar máis obras. E logo, bueno, cousas en xeral para o futuro, pero penso que o mellor será cando se concreten, comentadas, ilas comentando, pero, bueno, así que eu penso que hai unha boa sintonía, ademais, estamos falando dun alcalde moi deportivista, e penso que iso tamén favorece isto. E se cadra parte desas obras que evidentemente xa están en marcha e que vai a potenciar o Concello, pero falaba vostede así de, polo menos pola faciana súa, que, bueno, que quedaría moi contento se se materializasen. Cal sería se cadra ese proxecto que lle gustaría que se levara a cabo, ainda que non fora así a curto prazo? Bueno, de algún xeito acabo de sinalar, que penso que pode ser, digamos, co Concello, pode ser a mellora en xeral de Riazor nos vindeiros anos. Penso que Riazor necesita unha actuación, pero, bueno, tampouco é algo que plantexemos para facer agora mesmo. Penso que o esforzo que fai o Concello nese sentido xa é importante, porque a obra da cuberta non é unha obra menor, pero, bueno, penso que temos que seguir intentando estar no grupo de cabeceira onde queremos estar no eido deportivo, tamén intentar estar no eido das infraestructuras, neste caso a infraestructura que todos os deportivistas compartimos, que é o Estadio de Riazor. Esa obra urxe, non tiene, a da cuberta? Perdón? A obra da cuberta urxe. Bueno, urxe, vamos a ver, na medida que se poidan ir parcheando os desperfectos que poida ter a cubierta, como se está facendo ata o momento, bueno, importante é que a xente non lle choiva, pero, bueno, penso que sí que é importante facer esa obra, penso que, hombre, urxente, en realidade xa está programada, e o importante é que se siga impulsando e que se remate. Non vale só que este programada, non? As veces, desde que se programa hasta que se fai, como está esa situación? Bueno, penso que non hai ninguna dúbida por parte de Xulio, digamos, o apoio nese sentido é total, e logo xa é un tema, unha cuestión técnica. Eu penso que dende o punto de vista político o apoio é absoluto. Logo xa son, digamos, a empresa contratista e os técnicos municipais os que teñen que ir vendo como se pode ir facendo esa obra, e penso que, ademais, coa idea de xerar, digamos, os mínimos inconvenientes, en definitiva, que a instalación se pode usar cada domingo ou cada fin de semana sen inconvenientes para os abonados do Depor e o público. Eu quería preguntarlle a ambos, bueno, un pouco a imaxe que transmite Riazor, se ven os tempos son complicados, non? A crise económica en xeral, que un estadio fai un poquillo avellentado, que non transmite a grandeza que tivo o Deportivo, e que, bueno, un proxecto a curto ou medio plazo para remodelalo. Bueno, non falamos de nada en concreto, esa diagnose si está en riba da mesa. En todo caso,
e recoñecendo algúns déficits estruturais que ten o estadio. A grandeza do estadio non está no cemento, está na xente que hai dentro, e aí eu creo que é onde temos que tamén que botar unha man. Aí o Concello se puso a disposición do Deportivo, en que se aínda quedan as perezas sociais que limar, o Concello botará unha man aí a limar esas perezas e a facer que sobre todo Riazor se sea coñecido polo que foi sempre, por ser unha das aficións mellores do Estado, que sempre foi a bloque, que sempre animou equipos sin reservas. Eu creo que iso non hai dúbida de que volverá a ser así, seguirá sendo así, e aí o Concello pode botar unha man, estupendo. Xulio, está en condicións o María Rivera de axudar na ampliación de capital do Breito? Bueno, creo que esa non é un labor para o convenio, para o Concello, non? Creo que, creo que esta directiva ten un plan económico solvente e está facendo as cousas ben por ese lado, e eu creo que os poderes públicos nestes momentos non están para comprar equipos de fútbol, nin de outro deporte, polo menos nestes momentos no Concello da Coruña. Esa non é unha prioridade prevista, tampouco se nos pediu ningún tipo de axuda neste sentido por parte do clube. Creo que nestes momentos non está na xenda. En todo caso, ser un alcalde moi deportivista, como decía ti, non vais a notar nos presupostos? Os sentimentos do alcalde e as aficións do alcalde non deben influir na vida institucional, por lo tanto nos actuaremos con criterios políticos, de ben común, de bienestar da maioría da poboación e de interese para a cidade, e aí o que me guste a min, o que me deixe gustar a min, non debería ser relevante. Alcalde, seguirá indo a Maratón Inferior, como unha pregunta un pouco recurrente? Sí, eu creo que debe ser a 25ª vez que respondo. Sí, é dicir, xa comentei ao presidente que non se entenda como unha descortesía, pero a mí no meu día a día sí me seguiría gustando ir ao meu asento, independentemente de que, algún día haberá que ir ao palco para representar o Concello, pero seguro que o Concello estará moi ben representado por outras persoas que non serán alcalde, e así eu poderei disfrutar un pouco máis do fútbol sin os corsés da institucionalidade. Moi ben, moitas gracias. E unha cousa, lembrade cal é o nome da terceira ronda. Sí. As cuestións... Pero eso é complicado, eso é algo que está... A rolda do Real Club Deportivo, non? Vamos a ver si nos acostumbramos todos a chamar así. Pero non se pode alongar toda a terceira ronda, porque de momento era só un tramo, non sei se o resto da terceira ronda... Claro, é a tramo máis urbano. Era o treito urbano, non? Porque o resto non ten ningún nome. Eso hai que miralo, de feito... Non só de feito a Federación de Peña se comentou algo. Sí, nunha ocasión. Comentou de que, bueno, que se era o que... Como se chama o que queda? O resto do trozo, como se chama? Agora vai ter que pasar o alcalde Francisco Vázquez, entón é que... Volvamos atrás. Hai que superar. Bueno, a importancia das ruas non se mide en kilómetros, de todas formas, non? Bueno, pues moitas gracias. Bueno. Sí, ahora, as historias.